agora precisamente a iniciativa Música en Vena, que leva eso, a música ás salas de tratamento dos hospitais co obxectivo de mellorar a experiencia hospitalaria e tamén promover a humanización da atención sociosanitaria. É unha iniciativa, por exemplo, que levou os fados de María do Ceo ata as salas do Hospital de Ourense. Bos días, María. Bos días, que tal? Me escoitades, Escoitamos un poquinho baixiño aquí, pero se nos escoitas ti, estupendo. Estamos falando de que os teus fados soaron ante os pacientes tanto da unidade de diálise como os da unidade de hospitalización de oncoloxía, non? Sí, foi unha preciosidade. Mira, o de diálise foi algo especial, porque claro, imagínate, cantar para unha dúcia de camas que estaban ali, estaban subindo nas imaxes, están xente que está moi maliña, que bota aí hasta 13, 4 horas. Vale, María, discúlpanos un momentiño, María, escoitámoste moi baixiño, dime aos compañeros que te o teléfono na mesa, se podes achegar un pouquiño a boca para que te escoitemos mellor, por favor. Que tal agora? Mellor? Así mellor, así un pouquiño mellor, sí, un pouquiño, quedamos así como en videochamada. Falabas de que foi unha experiencia increíble, non? Increíble, porque ademais esa xente está moi necesitada, lóxicamente, como todos os seres humanos, de cousas que nos agraden, nos axuden a levar mellor no noso día a día, e os doentes estes están pasando por momentos moi, moi difíciles da súa vida, precisan precisamente pois destas cousas. E eu dende aquí tamén pido que a xente que se sume, os artistas, contacontos, teatro, que se sumen a esta iniciativa e que vayan ata ali, porque, bueno, de verdade, tú pensas que vas dar algo, pero realmente non o das, o traes contigo. María, traes moito máis do que das, sí. Que bonito cantas, pero que bonita eres, fundamentalmente. Que bonito poder humanizar un espazo no que a xente está pasando momentos delicados, momentos complicados, que solidaria es. E como foi esa reacción, María, dos pacientes que estaban ali escoitando a túa preciosa voz? Como foi ese momento? Pois mira, a xente estaba emocionada. Houve xente que... Mira, que eu interpretei cancións que xa se ve aquí, cancións moi populares, moi alegres, moi bonitas, pero ainda así parece que a melancolía lle chegaba a xente. Houve algunhas vaguas, algúns doentes, inmediatamente as enfermeiras, porque son o persoal, é o mellorciño que te podes imaginar, porque eu creo que xa elixen o persoal sanitario en xeral é todo moi bo, pero eu creo que para este tipo de postos xa elixen xente especial, non? Entón estaban xa pendentes, inmediatamente lle levaban pois lenzos para limparse e tal, e despois, claro, estaba como... A mí embargaba a emoción. Eu a primeira canción que cantei parece que se me pechaba aquí a gorxa, porque me embargou, viña má lágrima a garganta, non? Entón inmediatamente lle iban a preguntarse que estaban incómodos ou mal, e ao contrario. E sabes a resposta cal foi? Pois de un par de persoas, pois dicir que lle transmitín tanto da súa xuventude, da súa vida pasada, que estaban a lembrarse de cousas que os estaban emocionando, pero para ben, unha emoción en positivo. María, vamos a escoitar un pouquiño de ese vídeo que temos da actuación no hospital. Qué bonito, wow. Que bonito, e que a música tamén cura, María. Claro, a música cura, e ademais eu comprobeino. Eu comprobo día a día en cantidade de amigos. A ver, eu tamén teño que dicir que eu pasei momentos, non aí nesa unidade non estiven, pero si en oncoloxía,
con moitos amigos, parentes, unha irmá, os meus pais, e sei o que se necesitaba nese momento que estás aí tantas horas, tanto os familiares como os enfermos precisan moitísimo de que os saques deses momentos tan fastidiados por os que un está a pasar, esas espiñas, ese camiño de espiñas, que o que se pretende é facer pois que durante 20-30 minutos sexa un camiño pois de entre algodóns e intentar leválo o mellor posible. Teño que agradecer porque este vídeo que acabamos de escoitar agora pois o fixo a persoa que se encargou de todo isto, de que non faltara de nada, que foi Carlos Vermello. Agradecer tamén aos meus compañeros musicais, que xa sabedes que son o meu home e o noso fillo, que o deron todo. Cantar de mañá non é fácil, e eso sabe cualquier artista, porque a voz tarda moito en despertar, non? Pero do que se trataba era de estar ali, de facer o mellor posible, de dar esa positividade, xa digo, eu convido desde aquí a moito artista que, por favor, que o fagan, que vayan. Supoño que repetiría sin dudalo, non? Vaya, sin dudalo, vamos, as veces que fixeran falta, porque, a ver, é que é tan gratificante para o que escoita, pero ainda 1000 veces máis para o que o fai, porque ves, xa digo, ves enchido de cariño, a xente quixo facer fotos, os que estes pacientes do ring, non? Estaban camados, pero os de quimioterapia, os que podían levantarse, viñeron ata ali, as súas árbores ca medicación, cas cadeiras de rodas, e foi tan bonito, tan especial. Quedámonos con eso, que foi moi especial, que escoitamos un pelín regular, moito peor do que quixéramos. Moitísimas grazas por atendernos e por este regalo que lle fixeches a xente que estaba no Hospital de Ourense. Graciñas. Imos escoitar un pouquiño máis de... Grazas a vos sempre, Vicos. Imos escoitar un pouquiño máis que desa actuación no hospital, e con eso quedamos, marchamos a publicidade. Negra manejo, hoy na marujo.